Ola, cascarilleiros, seguro que moitos de vós coñecedes estas infografías que compartiu a xente do Orgullo Galego e que circularon por redes. E tamén saberedes que os insultos, cos palabros ou palabróns, son o primeiro que se aprende nas linguas. E, por certo, temos que comezar a investigación de como se di palabrota en galego porque eu pensaba que era palabrón, pero veño de descubrir que non sei cal é a forma correcta en galego, así que comezamos a investigación. O noso director de marketing fixo unha escolma para que vallades sendo quen de defendervos en galego e incorporou tamén un apuntamento gramatical. Así que imos aló. Comezamos por cacholán, que é a persoa que persiste nas súas ideas ou actitudes mesmo ante evidencia de estar equivocado ou obrando incorrectamente. O seguinte é camanduleiro, que é o mesmo que dicir hipócrita. Seguimos por langrán ou preguiceiro, que é a persoa que non lle gusta nada o traballo. Continuaríamos por palabreiro, que é a persoa que promete moitas cousas, mas logo non as cumpre. Pándego ou festeiro é aquela persoa que lle gusta moito a festa. O lercho ou lercha, que é un dos insultos máis coñecidos en galego, é a persoa que fala máis mal dos demais ou que fala demais, que debería quedar calada e que ten varios sinónimos, porque isto debe ser algo moi habitual en galego. Podíamos decir tamén bocalango, león, lareteiro, lareto, lerchán, fala barato. Aí tedes un montón de opcións. Moinante, a persoa astuta, arteira, tamén se lle utiliza raposeiro porque son as calidades que se lle atribúen aos raposos. Temos tamén rincheiro, que é o que ri con estridencia ensinando os dentes, e a min gustaríame incorporar trosma ou prosma con P, broas, lacenas, que eran algúns que eu lle teño escoitado moitas veces a miña nai, debe ser que porque tiña uns fillos un pouco trastos. En todo caso, hai moitísimos máis, tedes as infografías da xente do Orgullo Galego, e invito vos a que busquedes o significado de aqueles que vos gusten por como soan, porque ao final os insultos teñen éxito cando soan do xeito que nos permite quedar desafogados, senón non nos fan o mesmo servizo. Imos entón co apuntamento gramatical que preparou o noso director de marketing. A curiosidade é que estas palabras con sentido despectivo forman o feminino a partir do substantivo rematado en on. Polo tanto, xa non se substitúe por a, como en cotián, senón que remata en ana. O feminino de lerchán sería lerchana, de cacholán sería cacholana, mais temos que facer unha referencia específica a ladrón, que aínda que pareza o contrario, o seu feminino non é ladrona, é ladroa ou ladra, que é todavía unha forma máis curiosa. Así que xa o sabedes, aparte de para quedar a gusto nunha situación determinada, animádovos a investigar porque é unha maneira moi curiosa de coñecer a lingua na que falamos. Graciñas.